Non sempre todo é o que parece. Ás veces as apariencias tamén engañan. E aínda que a poesía é unha boa finxidora que é capaz de finxir tan verdadeiramente que é quen de finxir que é dor a dor que de veras sente, compre permanecer caollada atenta. Teño cara de gustarme as cousas que non me gustan. Os labios de toda a xente falan sen despegarse. Isto tamén é así. As paredes dunha gruta na que alguén hai 10.000 anos desdoura o natural da pedra. Moedas, corrente alterna, unha rapaza nada cos xenes da beleza, toda picada de complexos. Como un orgasmo de Hedy Lamarr, os ollos de Nikola Tesla. Un país onde non ser, onde só compre, parécelo. Luvas desenfundadas, sal, a máis prestixiosa de todas as escolas de dobraxe. O capital é o pesadelo de quedarmos atoados na nosa capacidade simbólica. A máis favorecedora de todas, maquillaxe tanatoestética. Anos de traballo voltos un pedazo de granito ecuestre, unha industria da miseria, as leiras do volframio. Como un corpo ardente que sabe e disimula. Pestanas postizas de marca barata, unha imaxe idéntica a si mesma. Como a poesía política que se confunde cun selfie fronte ao espello do baño. A metonimia do mal. Normativo, dislocado. Escenificación menúa escaleira de incendios do discurso, algo ao que lle medran raíces aéreas e debece por volver á terra en canto hai tempo que saíu á luz, como aos ollos das patacas. A ollada do poema é tamén así. Filas de formigas obreiras esmagadas para permanecer, restos de acenos que parecen outra cousa.